cando hai unha dictadura no toque de queda a xente ten que quedar dentro da súa casa sen poder salir, e iso que está pasando coa lingua galega na ciencia desde que gobernan Núñez Feijóo. Temos unha prohibición legal de poder explicar o galego, as matemáticas, a física, e polo tanto temos unha situación que é absolutamente predemocrática, un estado de excepción porque queremos rematar xa. En Galicia non hai extrema dereita porque os designios de Vox están cumplidos polo Partido Popular de Núñez Feijóo, e por iso nós temos que reclamar hoxe liberdade, xustiza e igualdade para o galego en relación co castelán para poder vivir con normalidade non solamente no ensino, sino na ciencia. O futuro está na ciencia, na tecnoloxía, e Feijóo tena prohibida neste momento. Pensamos que é hora xa de levantar con todas as prohibicións e facer que ler en galego as matemáticas deixe de ser ilegal. Sí. Bueno, estamos aquí nesta manifestación do Día das Letras Galegas para exixir que o goberno galego deixe de poñer paus nas rodas e que de unha vez por todas poña en marcha políticas activas que garantan os nosos dereitos lingüísticos, porque queremos vivir con normalidade en galego todos os días do ano e porque, ademais, creemos que é a súa obligación protexer o galego. Tamén aproveitamos para reivindicar que o Goberno do Estado día un paso adiante e que comunique ás institucións europeas que quere que o galego sexa tamén unha lingua oficial no Parlamento Europeo. Defendemos a nosa lingua, a nosa cultura, o noso patrimonio material e inmaterial, e dende logo pensamos que a nosa lingua está esmorecendo tamén en parte porque as políticas lingüísticas non son axeitadas. Dende que entrou o goberno de Feijóo hai unha marcha atrás en política lingüística. Nos pensamos que se debe de apostar pola nosa lingua para defendela en todos os ámbitos da vida, como decíamos hoxe no comunicado, especialmente no ámbito da comunicación e tamén do ensino, e sobre todo do ensino das ciencias, pois foron parte dos retrocesos que vimos con estas políticas do Partido Popular, e hoxe estamos aquí para defender, para celebrar o Día das Letras, pero para defender a nosa lingua e poder sentir, vivir en galego non só hoxe, sino os 365 días e noites do ano.